Juan Rodríguez será o adestrador do Chantada B. O clube deu a coñecer esta nova que dá a benvida de novo ao clube a un home da casa que chegou hai unhas semanas para realizar a labor de coordinador deportivo. Xa adestrara en diversas categorías filiais o equipo chantadino e a pasada tempada coordinou e adestrou na S de Antas, acadando a permanencia co primeiro equipo nunha categoría coa que continuará, pero desta volta co filial de SD. O Chantada B xa ten tamén adestrador e neste caso pois vai a ser o propio coordinador deportivo, non? Sí, así é, pois unha vez que pechamos o tema do adestrador do primeiro equipo, como xa comentei en distintos foros, o resto do corpo técnico pois estamos tranquilos porque sabemos que podemos cubrir perfectamente con xente da casa, entón despois, bueno, é un tema que non nos preocupa, que tomamos con calma e neste xeito de mutuo acuerdo, pois decidiuse que sexa o encargado do equipo. A nivel personal, pois teño que comentar que os 2 anos que estiven á fronte do Chantada B, creo que tanto eu como os xogadores estivemos cómodos traballando, e unha vez pois que Marolas tomara a decisión de non continuar dirixindo o equipo, pois entre todos consideramos que era o máis axeitado. Bueno, coñeces ben a este equipo, aínda que vai haber novidades, novos xogadores tamén, non? Sí, é verdade que xa traballei ca base de xogadores, aínda que, bueno, a tempada pasada houve xa algúns cambios no equipo, este ano pois haberá algúns máis, xogadores que van subindo de xuvenís, incluso unha incorporación que temos a que non había dirixido, pero, bueno, é verdade que o bloque é parecido, pero sobre todo o máis importante que o espírito sexa o mismo ou similar, cando menos o de tempadas pasadas, e que, bueno, que todos teñamos claro que o obxectivo común é o mesmo e remar todos xuntos hacia adiante. E cal vai ser un pouco este obxectivo? Bueno, eu creo que na primeira tempada do equipo nesta categoría clasificatoriamente o obxectivo ten que ser a permanencia, non se pode ir máis alá. A nivel individual, pois este ano traballei nesa categoría ali na S de Antas e sei da dificultade da categoría, un salto en moitos aspectos de segunda a primeira. É verdade que temos xogadores xa con experiencia nestas categorías ou na algunha superior, pero tamén é certo que hai bastantes xogadores que debutan nesta liga, co cal creo que o obxectivo clasificatorio claro do equipo ten que ser pelexar pola permanencia. Falabas eso, de que non é unha categoría nova para ti, entón. Sí, bueno, a nivel personal, o ano pasado, pois, debutei nesa liga, a verdade que é unha liga moi bonita, con moitos equipos da zona da comarca, o cal a fai moi atractiva. A maiores, pois, como digo, xa ves equipos, os que loitan por ascender xa son parecidos aos de preferente, e o mellor o rival máis débil que te topas nesta liga, pois era o máis complicado en segunda, co cal é unha liga longa que nos vai exixir un montón de regularidade, que vai a ser moi importante. En ese aspecto, pois, espero que a miña pequena experiencia da tempada pasada pois poida servir para aportar algo neste sentido. A nova directiva de SD Chantada continúa a deseñar os distintos equipos e nas vindeiras semanas terá pechado o novo proxecto deportivo.